Faremos un percorrido pola Mariña e a zona da montaña para comprobar xunto con veciños de Cervo, Becerrea e a Fonsagrada o estado de obras incluídas no plan de cooperación coas comunidades veciñais. Coñeceremos as novas liñas de axudas do Inludes e as novidades do plan Urban. Así comezamos. Sexan benvidos. A rehabilitación do lavadoiro de Castelo en Cervo e a traída de auga a Fontarón en Becerrea son dúas das obras das que lles falábamos na presentación deste programa. Ambas as dúas recibiron unha subvención de 12.000 euros que aportou a Deputación de Lugo con cargo ao plan de cooperación coas comunidades veciñais. Estas instantáneas demostran as malas condicións nas que se atopaba o lavadoiro da parroquia lucense de Castelo antes de que 5 veciños se xuntaran para solicitar a súa recuperación a través do Plan de Comunidades Veciñais da provincia. Despois de máis de 11 anos en mal estado, os veciños séntense satisfeitos de ver casi finalizada a obra que será financiada pola Deputación de Lugo. Levan 8 anos que non estaba atascado aí todo, non se podía nin lavar nadie se quería, nin nada, que isto é público, que non é de todos. Fixamos esta obra que, claro, os veciños están contentos porque era un desastre como estaba. Depois tamén se aumentou este cachiño de pista que non se podía pasar moi estreito, deuse tamén un aumento. Estamos contentos, faltanos acabar, terminala e despois, a ver. Teñen pensado crear unha asociación de veciños para poder así solicitar outras obras imprescindibles para a parroquia. Un canterillado é unha cousa das principales que necesita ahora de aquí. Unha das cousas máis importantes que teníamos neste momento sería o saneamento público. Eso unha, posiblemente que nos chegara a banda ancha de internet, outra, porque, claro, encontrámonos que non temos, se non hai banda ancha na parroquia. Temos un depósito aí logo deses de un hormigón grande, é recollida de agua das canaletas, das goteiras da casa. Da choiva, recollen os veciños da parroquia de Fontarón en Becerrea a auga de uso diario para a casa e para abastecer os animais, sustento económico das súas vidas. Nosotros temos moitos problemas de auga pola razón de que vivimos a moita altitud. E non tiñamos outros medios de sortir que nos quede que o ganado en cousa de extensivo, que tiñamos auga nas fincas e que tiñamos auga nas casas para as persoas e máis para os animales. Para solucionar isto, entre varios amigos formaron a comunidade de veciños de Foerla e coa axuda da Deputación de Lugo e o Concello de Becerrea están a piques de rematar a obra de traída de auga dende a fonte ás vivendas. Solucionamos todo. Que nos antes tiñamos un pozo de parna aí ao lado. E ben dichábamos deso, pero agora, claro, se traemos ese é moito mellor. Que é unha fonte moi boa. Temos unha obra para nosotros super importante porque é justamente o que nosotros queríamos, ter un bon servicio de auga e estamos super satisfechos todos. O presidente da Deputación reuniuse este mércores con veciños de varias parroquias da Fonsagrada, nas que tamén se están a realizar obras do plan de cooperación coas comunidades veciñais. Ademais, José Ramón Gómez Besteiro, xunto co alcalde Argelio Fernández, supervisou as obras de acondicionamento da vía local entre a LU 740 e Maderne, onde está a traballar maquinaria da Deputación. Esta é unha obra que está facendo a xente do Parque Móvil da Diputación colaborando co Concello. E moitas veces ofrecemos a cara do Parque Móvil a que outros queren ver, a dos coches oficiales, pero esta tamén é unha cara bonita que eu quero que vexa a sociedade, a dos camións, a das motoniveladoras, a das palas, a das máquinas de asfaltar e de alquitranar. Eu creo que é unha boa obra que están facendo aquí e sobre todo que mellora a vida dos veciños desta parroquia da Fonsagrada. Ese é o que interesa, que se arregle. Non podemos andar siquiera. E xa
a onde pasamos antes para ir andando e para facela que fixemos nosotros a conta de brazo. A parte de Vira Maderne, pois comunícase que a Arbeira de Piquín. Entón é moi interesante, que a Arbeira de Piquín con Meira, con toda... Entón é unha das máis interesantes, porque a esta era máis outra polo Murdal. Entón, para nós é moi interesante que a regla. A colaboración necesaria entre as distintas... Un equipo do noso programa partiu este martes de Lugo cara a Mariña para pasalo cun grupo de nenos e nenas dispostos a disfrutar dunha xornada xunto aos seus profesores, pero afastados dos libros. Da man de Kilómetro Cero visitaron a lonxa de Burela e o barco museo Reina del Carmen. Un novo grupo de escolares do Colexio Cervantes de Lugo participou no programa de visitas de Kilómetro Cero. Antes de partir, reuníronse coa guía acompañante no Pazo de San Marcos. Alí foron recibidos polo presidente que lles fixo entrega de varios agasallos. Churuletas, unha mochila e unha chapa e un papel. Pues es muy grande y tiene muchas cosas e muchas banderas. Logo da súa primeira parada no Pazo de Santa Comba, onde observaron o funcionamento do muiño fariñeiro, o mazo e a pedra de afiar, o grupo desplazouse co autobús de Kilómetro Cero ata a costa lucense para descubrir moi de cerca o apaixonante mundo da pesca, para moitos un sector completamente descoñecido. Enseñaron unos peces en el cubo para pescar. Como expertos mariñeiros embarcaron no boniteiro Reina del Mar atracado no porto de Burela. A bordo, atendendo as explicacións do patrón, averiguaron as distintas artes de pesca e algunha especie mariña que lles chamou especialmente a atención. Vimos un tiburón que tenía 2 cabezas y los pequeños que eran cuando nacían. Y nos dijeron que cuando sacaban a un tiburón, los pequeños se los sacaban de la barriga. Baixo a atenta mirada dos seus profesores, percorreron curiosos os distintos recunchos do barco, pasando pola cociña, as habitacións ou a enorme sala de máquinas. Moi divertida e moi emocionante. A pequena aventura destes grumetes chegaba ao seu fin e todos tiñan algo claro. O autobús de Kilómetro Cero encendeu o motor para voltar a casa e prepararse para trasladar a outros grupos ata os lugares máis preciados da provincia de Lugo.